Imos que a información deportiva. Este domingo Boiro volve a encherse de deporte e participación coa celebración da 20ª carreira popular Mar de Boiro, que tamén rinde homenaxe un ano máis á figura de Pepe Buceta, pioneiro do atletismo no municipio. A proba, xa consolidada no calendario deportivo da comarca, forma parte do 8º circuito de carreiras de Barbanzarousa e do 11º circuito provincial da Deputación da Coruña, ademais de estar incluída no calendario oficial da Federación Galega de Atletismo. Consideramos o deporte como algo esencial na vida dos nosos veciños e ademais que temos, acostumbro a dicilo habitualmente, temos unha orografía especialmente cómoda como para levar a cabo este tipo de actividades como é o da carreira popular en este caso, non? Este ano a carreira contará con 3 percorridos, unha para as categorías mini e super mini con 200 metros, outra para a categoría de escolares de 2.500 metros e unha proba reina para as categorías xerais de 10.000 metros. Todas elas darán comezo en intervalos de tempo diferentes, entre as 10:30 e as 11 da mañá. Como o resto de anos, a carreira longa manterá o trazado habitual, tendo comezo e regreso na Rúa Peonil. E despois, esta carreira, xa digo, son 10 kilómetros, saise da rúa principal, chegamos á Praia Xardín, Praia Barraña, todo polo paseo marítimo, despois a carreira cruza subindo pola Pedra da Bouza ata Ceñáns, Praia de Mañóns, e volvemos reta todo pola reta de Abanqueiro, carretera de Abanqueiro, mellor dito, ata a Boliña, pasamos digamos, ao lugar da Boliña, ata a rotonda de Espiñeira. En ese momento se colle a Avenida Constitución un trociño para baixo e xa se enlaza, digamos, ca Rúa Peonil para facer a chegada á meta. Haberá premios para os 3 primeiros de cada categoría, para os gañadores absolutos, para os mellores corredores locais, ademais dun recoñecemento especial ao participante de maior idade e á categoría zapatilla inclusiva, destinada a persoas con discapacidade. Entonces, nada, dicir simplemente que as inscripcións están abertas hasta o día de hoxe ata as 12 da noite na páxina de M-Sport. Aí hai que facer toda, digamos, a inscripción, o pago, a carreira que requiera un pago, que é a carreira de adultos, e animar a toda a xente que nos quedan pouquiñas horas para que intente participar nesto que non deixa de ser unha carreira popular. O Departamento de Deportes quixo destacar a figura de Pepe Buceta, lembrando polo seu entusiasmo diario por sair a correr e agradecer a implicación dos clubs deportivos que colaboran no dispositivo de seguridade. Máis dun compañeiro do Concello de Boiro, pois foi, digamos, un dos pioneiros do atletismo en Boiro. Digamos que ele arrastou a moita xente da que hoxe corre e anda por aí, vinos un poquinho arrastrados ou por ese ímpetu que tiña Pepe de sair a correr moi a menudo. A día de hoxe hai preto de 700 persoas inscritas e quen queira participar aínda pode facelo ata as 12 de hoxe a través da web de M-Sports.